Ten 3 minutos, señor Fajardo. Encantado. Alucinante. Vostedes veñen aquí, asumen que mentiron en sede parlamentaria e non pasa nada. Por que o asumen? Non é que non hai actas destas comisións, pero hai vídeos. E no vídeo, este portavoz lle di expresamente ao presidente de Portos si me pode decir como que non se gastou nada porque as horas de traballo teñen un coste. E eu lle dixen expresamente que me dixese canto costaron esas horas de traballo. Expresamente. Está o vídeo. E o presidente de Portos dice que nada. Que absolutamente nada. E vostede agora ten aquí un papelón. E ven con un papelón a dicir, non, me pasaron de Porto que foron 6.000, non foron 12.000. Pero aquí se dixo que foron cero. Polo tanto, se naquel momento eran cero e ahora son 6.000, nin me fío nin do cero, nin dos 6.000. É imposible fiarse cando está claro que viñeron aquí a enganar. E o mandan vostede aquí agora a facer un papelón. Debería pedirle explicacións a quen lle mandou a vir aquí a vostede a explicar o que é inexplicable. Porque están os vídeos. E polo tanto, lle suxiro que ao sair daqui mire o vídeo e vexa o que dixo expresamente o presidente de Portos. E dixo que non se gastara nada. Na réplica lle expliquei que o traballo das persoas ten un coste e hai que contabilizálo. E non dixo que non se había contabilizado porque non existía traballo de ninguén de Portos nesa realidade. Por tanto, vostedes vinieron aquí a mentir e continúan mentindo. Non é só que xa non me fíe de que non hubo gasto, que xa non me fío dos datos que nos dan. Se non había e ora hai 6.000, e negan a outra diferencia, e ademais negan que en vez de 8 traballadores eran 6, precisamente quitan eses 2 que eran altos cargos. Esa é a única realidade. Estamos fartos, dende esta agrupación, desde este grupo parlamentario, de que se veña aquí a mentirlle a cidadanía, porque é dunha gravidade inaceptable. Vostedes despois queren que non haya desafección coa actividade política. Se os cargos públicos, os que reciben salarios para defender o público, veñen a enganar a cidadanía e veñen a un sitio coa solemnidade dun parlamento a decir cousas que son falsas. É inaceptable. Primeiro, non me explicou por que non ven a dicir eso aquí o señor Durán. Porque él sí que podría explicar por que dixo outra cousa outra vez. E vostede, evidentemente, non foi o que o dixo. Foi outra persoa. Por que non está hoxe aquí? Porque evidentemente sabe que mentiu, e sabe que o collimos, e sabe que fomos capaces de acceder a datos que él quería ocultar. E iso é absolutamente inaceptable, absolutamente inaceptable. E logo, de que existise unha mentira desta cantidade, se se minten 6.000 euros, en que non se nos estará mentindo? En que non se nos está enganando? Cal serán as cantidades que desconhecemos e as xestións que desconhecemos desta persoa? Por lo tanto, hoxe aquí, despois de constatar a mentira, solicitamos a inmediata dimisión dos responsables desta mentira no Parlamento de Galicia. Ten 3 minutos, señor secretario Xera. Moitas gracias, presidente. Voy a facer solo dúas puntualizaciones.